Unha veciña de Ribeira denuncia a sustracción de varias figuras do cemiterio municipal de Santa Uxía. Afirma que nas últimas semanas lle roubaron varias figuras que adornaban a sepultura dun familiar seu. Marisa Fernández relata con profunda pena o sentimento que lle provocan os roubos na sepultura do seu familiar. Esta veciña de Ribeira percatouse hai varias semanas que lle faltaba unha figura dunha sepultura do cemiterio municipal de Ribeira. Pese a buscar por varios cemiterios da localidade por si era froito dunha gamberrada, fora cambiada de lugar ou vendida, non a atopou. Tamén buscou en tendas de segunda man sen resultado. Deixou pasar a situación e mercou unha nova figura, que tamén foi sustraída días despois. Pois mira, vouche decir, foi unha desilusión chegar ao cementerio, por un momento, bueno, anduve por ali e tal, cando me fijo é que non me tiña a figuriña, o nicho, e vou eu, que además era unha figuriña con adorniña, tal e cual, que lle quería moito, bueno, é unha desilusión grandísima, dixo eu, para min, Dios mío, tal, case recorrindo os cementerios creo que ningún o tiña, os cementerios da Redonda. Espois fun a, bueno, a un bar, donde venden así cousas que levan tal, sí. Entonces, pois, bueno, ali tampouco non o vin, tal, eu non preguntei tampouco, porque non quixen ser indiscreta, tal e cual. Esa vos dixo, nunha semana, bueno, esa semana, desapareceu eso. E para a xente, puxenlle un San José así grandiño, que lle regalara ao meu marido a miña filla, e desapareceume para a semana seguinte. E dixo eu, bueno, ou non hai, e máis desapareceume unha vela roja dentro dun cacharro. Esta situación causalle un fondo pesar e afirma que non se trata dun caso illado, xa que outro veciño lle comentou que tamén lle sustraeran algún elemento da sepultura. E un señor tamén que andaba mi madre buscando polo enterrador, que lle desapareceran 2 macetas tamén. Marisa pide ao Concello que se dote de maior vixilancia a este espazo, xa que non só é o valor do sustraído, senón a pena do dano causado.